A residencia que xestionará a Asociación Amenceras Pace no centro sur de Pontevedra estará rematada no primeiro trimestre do 2023. As obras das instalacións que acollerán a persoas con parálise cerebral afrontan a súa fase final. Son 32 plazas, 16 por planta, que vai ser unha, donde van a facer vida, ¿no? Eso vai a ser a súa vivenda, independentemente de os que estean con posibilidades, pois seguirán asistindo aos centros de día que hai no resto da cidade. Vai ser unha residencia para todo o norte da provincia de Pontevedra. O Concello pode estar orgulloso, a cidade pode estar satisfeita e nós dispostos a deixarnos a pel. O centro ocupará 2 plantas do edificio e contará con máis dunha trintena de prazas. Unha vez rematadas as obras, a posta en funcionamento terá que agardar a que Amenceras Pace peche o concerto coa Consellería de Política Social. O custo das prazas realmente é un custo exagerado. Hai que ter en conta que teñen 24 horas ao día que estar atendidos os 7 días das semanas e os 12 meses do ano. Entón é un coste que poucas familias poderían afrontar polos seus medios. Entón, as conversas coa Consellería están adiantadas, e xa lle plantexamos isto fai moitísimos meses. Consideramos que con un número mínimo de 8 ou 10 prazas, isto podería empezar xa a funcionar. O prazo máis optimista, aseguran dende a entidade, sería o mes de setembro. En todo caso, a día de hoxe, a asociación conta xa cunha dúcia de usuarios que agardan facerse cunha das prazas que ofrecerá a residencia. Hai moitos usuarios xa da Amencer agora que están demandando que este recurso se poña en marcha. O que tamén comentaba o alcalde, hai usuarios de Amencer que están na residencia de Vigo e que tuveron que ir alá porque nesta vila non existía este recurso, nin outro na provincia, pero que realmente o seu entorno social, familiar, de amizade, pois está en Pontevedra. Entón están deseando que se poña en marcha para vir para cá. A intervención contou cun orzamento de 1,5 millóns de euros financiados 80% por fondos europeos e DUSI.